Ahora vai a tocar o alumno máis xoven e con espírito máis xoven de toda, con respeto e con cariño ao resto de toda a escola, que é Pepe. Desde Ío leva un ano tocando acordeón e faino con tanto cariño, con tanto gusto, que non se pode decir outra cousa que con xuventud. Toca con moita xuventud.